Falta un minutiño para as 8 en punto da tarde. As autoridades acaban de incautarse moito ollo o maior alixo de cocaína de todo o ano. Estamos falando de 4 toneladas de cocaína que saíron nunha embarcación dende Panamá e viñan directas ao porto de Vigo. 4 toneladas. Víctor Méndez, Narcodiario, Diario de Pontevedra. Moi boas tardes. Hola, que tal? Boas tardes. Bueno, Víctor, xa hai 9 persoas detidas, pero falamos desas 4 toneladas que nos sorprenden, por suposto, que viñan nunha embarcación. E claro, chámanos a atención que a embarcación para tanta mercadoría era bastante pequena, non? Sí, bueno, era unha embarcación bastante típica, non, que se utiliza para este tipo de transportes, non? Neste caso era unha embarcación das que utilizan para abastecemento, non? A veces como remolcador, tamén incluso levaba contenedores, non? Neste caso levaba como unha docena de contenedores aproximadamente, e a droga levaba moi agachada, non? Neste caso, levaba nunha zona da propia estructura da embarcación, na parte inferior, foi bastante complicado para a policía dar con ela, neste caso. Eso che quería preguntar, Víctor, porque temos as imaxes, estamos vendo como teñen que empregar incluso radiais para rachar toda esa parte, está caleteado que va o barco, basicamente, non? Sí. Escondidos aí todos os fardos. Entón, eso lévanos a deducir que non habría unha descarga en alta mar e viren a Porto, ou cal sería o operativo, porque iba moi agochada para que nos entendamos. Claro, eso chama a atención bastante, non? Aí entran as dúbidas dos investigadores, non? Precisamente, porque cando hai, sabedes que cando hai unha descarga en alta mar, pois adoitan a levar os fardos bastante... máis a vista, digamos. Bastante cómodos, non? Claro. Digamos, para poderlos coller e poderlos botar na narcolancha, non? Unha operación rápida. Exactamente. Neste caso, como ti dices, non? A droga viña moi agochada, hubo que facer un traballo bastante intenso por parte da policía, pero é verdade que os propios narcotraficantes nesa embarcación tamén tiñan maquinaria precisa para facer iso, co cal non se descarta que incluso en alta mar eles pudieran poñerse a cortar esa parte do barco e extraer a droga. Está esa hipótese todavía aberta por parte da policía. O que chama a atención tamén, Víctor, é que esos fardos de droga eran moi semellantes aos que apareceron aquí na Pobra do Caramiñal, non? Efectivamente, parte polo menos deses fardos, os que vemos que son de cor azul, un tono máis azul, son exactamente iguais, son idénticos na parte exterior aos da Pobra do Caramiñal. Que pasa? Agora resta facer a análise forense de todos estes fardos, non hai que abrirlos todos. Por agora abriron uns poucos, ainda non abriron todos, entonces todavía non poden saber con exactitude si esa droga podría pertenecer á mesma organización que introduxo os 3.600 kilos da Pobra do Caramiñal. En calquera caso, estamos falando dos dous principais alixos, dos alixos máis grandes de cocaína incautados tanto en España como en Europa neste ano, e tanto un como outro viñan para Galicia, co cal estamos nunha situación outra vez bastante delicada. Víctor, xa falamos contigo aquí a semana pasada, efectivamente, dende a Pobra do Caramiñal, despois aí esa embarcación nas costas portuguesas, agora esta embarcación preto das Illas Canarias, para que nos entendamos, e aquí temos que destacar, atención, o papel de Greco Galicia, que son as persoas que están aí atentas e que mandan aviso que aí pola zona das Canarias hai unha embarcación con 4 toneladas de cocaína. Efectivamente, aparte estamos falando de dúas operacións prácticamente simultáneas, non? En a mesma zona. É unha zona clásica pola que veñen os alixos que parten do Caribe, non? En dirección a Galicia, pasan por unha zona aproximadamente a unhas 600 millas das Illas Canarias. Esa mesma zona, por exemplo, na que colleron o último barco de Sito Miñanco, non? Tamén foi nese punto a unhas 600 millas das Illas Canarias, non? Pois nestes dous casos, dúas embarcacións completamente diferentes, como te dices, foron detectadas por axentes do Greco Galicia, que é a mellor unidade da Policía Nacional, eu penso que a nivel nacional, non? Que opera desde aquí, desde Pontevedra neste caso, e a verdade é que hai para estar moi satisfeitos, non? Desa labor que fan. E claro, Víctor, 4 toneladas de cocaína, se miramos os cartos que pode custar iso no mercado, estamos falando de miles de millóns. Sí, as cantidades son astronómicas, non? É verdade que estamos nun momento no que o precio da droga, se pode decir que baixa, pois sí que baixou, non? A nivel alto por un motivo obvio, non? Porque está vindo moitísima cocaína e ao final a lei da oferta e da demanda fai que baixe, non? Pero independentemente diso, sabemos que a cocaína é o negocio ilegal máis lucrativo do mundo, non? Por eso toda esta xente se mete a isto, por eso continúan neso. E sí, podemos falar dun alixo que o mellor despois da venda final pois pode chegar a varios centos de millóns de euros nos mercados ilícitos. Víctor, sempre nos sorprendes, pero a realidade tamén nos sorprende, incluso máis que Víctor Méndez, que publica moito en Narcodiario, Diario de Pontevedra, sempre ten grandes exclusivas, de verdade que sí. Pero, Víctor, non te movas aquí, porque queremos preguntar por un tema que nos chamou moita atención. Mirad este titular: os cárceres de Lugo en garda, están entrando drogas de deseño que poden levar á morte os presos. Atención, estamos falando dun importantísimo traballo dos propios funcionarios de prisións, que son
os encargados de cando unha persoa, un preso, por exemplo, ten un permiso, volve entrar, de revisar todo e demais. E aí foi o que pasou, detectan efectivamente, por exemplo, novas drogas como a Spice, que é unha droga sintética que ya acaban de introducir no cárcere de Monterroso por vez primeira na historia, e atención como fixeron, porque chama moitísimo a atención. Isto que temos aquí é o Spice e efectivamente é da familia dos cannabinoides. E claro, chama a atención o seu aspecto porque seguramente vos pasa como a min e non nos queda moi claro, non, isto é unha droga, como é o procedimento logo para consumila. Pois ben, utilízase como papel de liar, fúmase e pasarse de freada pode provocar unha sobredose e por consecuente a morte. Estáse coando nos cárceres da seguinte maneira e é pegando estas fitas que vedes ás cartas, aos papéis. E claro, aos funcionarios costalles moito detectalas porque non é perceptible ao ollo humano e ademais non se dá positivo nos test de drogas se se consome esta droga. Aínda así, o que si lles chama a atención e xa se poñen alerta é se ven aí un cambio no comportamento dos presos porque si se notan os seus efectos e aí xa andan máis alerta. Pois, Víctor, estamos falando desta droga de deseño, primeiras veces nos cárceres galegos, e claro, vemos que é unha droga, en principio, sinxela de pasar, non? Porque, claro, ven nesas tiriñas e pode ser indetectable. Sí, a ver, a entrada de drogas nas cárceles a verdade é que é o principal problema que teñen ahora mismo, non? En toda a poboación penitenciaria. Ao final, o sistema de reinserción funciona super ben en Galicia e en España, pero a persoas que están dentro das prisións teñen un fácil acceso a sustancias pois por cuestións como esta, non? Os narcotraficantes agudizan ao máximo o inxenio para poder introducir a droga, neste caso o Spice, pero tamén as sustancias tradicionais, non? Tanto marihuana, cocaína, heroína, por diversos sistemas, non? Moitas veces tamén nas propias zapatillas, nos vis-a-vis, meten debaixo da suela, hai moitos tipos inserida no corpo, hai moitos tipos de elementos para poder introducila. E a verdade é que é un problema bastante serio o que ocurre nas prisións, non? Que hai moita presencia de drogas, de todo tipo de drogas. Pois precisamente falamos de prisións, Víctor, compañeros, e queremos ir directamente a falar agora en directo cun funcionario de prisións. Falamos con Roberto, que é o representante sindical dos funcionarios de prisións de Monterroso. Roberto, moi boas tardes. Hola, moi boas. Bueno, Roberto, vos xa levades meses detectando comportamentos estranos nalgúns presos, non? Que é o que lles notades? Sí, nós tuvemos nos últimos meses uns cuantos casos de sobredosis dunha maneira pois que non estábamos moi acostumbrados a ver, porque prácticamente dá a sensación de que esa persona entra en coma. Xa non é unha sobredosis dun colocón habitual, é un pouco máis forte do normal. Claro, na enfermería tamén cando se atenden danse conta de que non responden aos antídotos convencionais, entonces levamos unha temporadiña pois un pouco inquietos con este tema, porque é algo que se nos escapa un pouco das mans. Como ben decías, nesta incautación que fixemos últimamente, pois empezan a cuadrar as cousas, xa nos damos conta de que estamos ante unhas sustancias novas, por eso tiñamos eses síntomas desconocidos. Roberto, impresionante o traballo que facedes aos funcionarios de prisión, sempre dicides que fa falta máis recursos porque os retos estámoslo vendo cada vez son meirantes. Neste caso, entendo que esa nova droga entrou con un preso que ao mellor estaba de permiso, que aí sí podedes os funcionarios revisar exhaustivamente, ímolo deixar aí ese preso que entra, pero noutros casos, Roberto, creo que a veces tedes problemas incluso cos vis-a-vis, non? Porque cando entra un familiar dun preso, aí vos sí que non podedes revisar case nada, non? Sí, efectivamente, ese é o gran problema que temos. E logo, como ben decías, pola falta de medios, o ideal quizá para o control dos vis-a-vis sería que os propios visitantes pois ao mellor ter cans antidrogas en todas as cárceres, outros sistemas que non hai. Os cans antidrogas hai solo nalgúnas prisións e non están permanentemente. Claro, Roberto, para explicalo, porque vos a un familiar non o podedes tocar, cachear, pero se hai un can antidroga pode detectar se esa persoa leva algo en riba. Claro, nos o familiar podemos pasar por un arco detector de metales ou se hai unha sospeita moi contrastada, pois sempre se pode tomar alguna medida, pero de maneira rutinaria non se pode ser máis exhaustivos con eles. Sin embargo, se tuviéramos o que che decía, por exemplo, os cans antidrogas en todas as cárceres para todas as visitas vis-a-vis,
Eso, aparte de ser efectivo, atopando drogas, tamén é moi disuasorio. Claro, Roberto, porque entendo que se hai un can que olfatee esas drogas, igual o familiar xa non lle compensa facer ese vis-a-vis e recúa para atrás, non? Sí, temos visto casos directamente de que hai familias que chegan e se ven que hai un can antidrogas, sempre hai algún que se dá a volta e se vai. Entonces eso xa é un indicativo da intención que tiña. Bueno, pois Roberto, do Sindicato da Asociación Profesional de Funcionarios de Prisións, neste caso de Monterroso, moitísimas grazas por atendernos esta tarde en directo. Moitas gracias a vos. Claro, Víctor, neste caso estamos falando dunha sustancia que nos decía Roberto, o Spice, pero tamén unha das persoas que detectaron estes funcionarios de prisións levaba 250 gramos de hachís en diferentes paquetes, quero dicir, as sustancias tradicionais, o queremos decir así, tamén entran nos cárceres, non? É complicadísimo o que nos dicía coas visitas vis-a-vis. Sí, as tradicionais e tamén as non tan tradicionais, non? E ao final o problema principal está na saúde dos internos, non? Hai unha gran cantidad de sobredosis, non? Me falaba de que detectaban sobredosis, hai moitas mortes, demasiadas mortes por sobredosis nas prisións, non só en Galicia, sino nas prisións de toda España, non? Que eso está producido non por unha sustancia, sino por varias sustancias, non? Cando chegan a morte porque están mesturando o mellor Spice con outras sustancias como pode ser heroína. Pero, Víctor, entendemos que hai xente dentro do cárcere que vende todas estas sustancias, recíbeas e vendias dentro do cárcere. Sí, efectivamente, hai pequenas mafias, digámoslo así, organizadas e orquestadas con persoas con moito poder dentro da prisión. Ao final é un pouco como fora, non? As persoas que venden drogas pois teñen un certo poder entre outros delincuentes, non? Isto é algo parecido. Lucranse con isto, teñen unhas vías de entrada, diferentes vías de entrada, aparte destas teñen outras máis das que podemos falar, en as que consiguen pois eso, ter acopio de todo tipo de sustancias neste caso. De verdade é unha situación ben complicada, tanto fora das prisións como dentro, por suposto que sí. E seguiremos seguro falando disto. Víctor Méndez, Narcodiario, Diario de Pontevedra, moitísimas grazas por estar esta tarde connosco. Gracias a vos. Gracias, Víctor. Bueno, seguimos falando de máis temas.